Queremos traballar e non emigrar. Queremos traballar e non Presentamos o recurso posto que na sentencia da demanda que presentáramos nos dá o fallo o dá favorable en parte porque culpa a Alcoa e obriga a Alcoa a indemnizar aos traballadores, pero digamos que deixa libre a Ibérica que como sabedes é partícipe desta gran estafa, polo tanto que solicitamos en ese recurso é que tamén fagan culpable a Ibérica de todo este entramado e sea responsable xunto con Alcoa dos daños e perxuízos ocasionados tanto ás traballadoras e aos traballadores como a industria da comarca aquí de Coruña, vamos. Tristemente estamos escoitando esas frases por ambos lados, non só polo goberno central, senón tamén polo goberno autonómico. De feito, son dos motivos polos que estamos tamén hoxe aquí. Non é lógico que os políticos nos seus cargos que fagan política escorrindo o traballo, non? Así fai política calquera. Ambos teñen capacidades, ambos teñen ferramentas para solucionar o problema que temos en Alu Ibérica. A Xunta de Galicia, a día de hoxe, pode perfectamente axudar a poñer en marcha a fábrica porque temos pedidos, ademais, que non podemos realizar por falta de financiación e aí a Xunta podía aportar e debe aportar, posto que ten ferramentas. E, por suposto, o Ministerio foi parte moi activa en este proceso. Hai que lembrar que foi o propio delegado do goberno, en aquela época, Javier Losada, que nos dixo que firmáramos ese acordo con Alcoa porque era necesaria a venta por buscar unha solución á produción de aluminio privado na Coruña, algo que nos fixemos, e aquí os únicos que están incumprindo as súas promesas son precisamente o goberno central e a Xunta tamén está apoiando, non? Porque se unha solución pode ser a intervención e o goberno se nega a facela, a Xunta debería exigir con máis forza esa posible intervención, non? Por lo tanto o goberno central como Xunta de Galicia teñen ferramentas xa preparadas na legislación para poñer solución a este problema. O que estamos pedindo é que o fagan xa dunha vez por todas e que deixen de botar valores fora, que deixen de xogar, de facer deporte e que fagan política, que é a súa obrigación. A xustiza non nos vai a poñer a fábrica en marcha. Estamos aquí porque decidimos, os traballadores e as traballadoras da Ibérica decidiron manter viva a industria do aluminio primario en Coruña, en Galicia e en España, porque ao final das tres empresas de aluminio primario que hai en España, dúas están en Galicia. Por lo tanto, os traballadores decidimos seguir facendo industria e non vai ser a xusticia que nos dé esa solución. A xusticia nos pode minimizar toda a desgracia causada a 600 familias que estamos soportando esta tragedia, pero nunca nos vai a poñer a andar a fábrica. Nos o que pedimos é que son os gobernos, que sexan os gobernos, que son eles que teñen as capacidades para poñer a andar a fábrica. E tamén debemos lembrar, xa que falamos de xusticia, que tamén sería necesario que se aplique a xusticia a Alcoa. Non entendemos que a multinacional Alcoa, causante de toda esta trama, promotora de toda esta estafa, que a día de hoxe non teña ningún tipo de penalización ou como menos medida cautelar para que non marche con todo o que se levou das plantas, deixar as plantas abandonadas e como consecuencia deixar os traballadores e as traballadoras na calle sin ningún tipo de responsabilidade. Entendemos que hai que ejercer esas medidas cautelares sobre a multinacional Alcoa e non permitirlle que faga o que lle dé a gana incumprindo todas as leyes deste país.